O teletraballo chegou para quedar, pero traballar dende a casa ou en modo híbrido tamén pode ter riscos para a nosa saúde. Imaxinábalo. Seguridade e saúde no traballo. O teletraballo. Traballar fora da oficina pode parecer máis cómodo, pero implica novos retos. Prolongación da xornada. É fácil seguir traballando fora de horario. Un correo a última hora, unha chamada pendente. Así, sen decatarnos, estendemos a xornada máis do debido. Dificultade para desconectar. A fronteira entre traballo e vida persoal dilúese. O móvil ou o portátil están sempre preto, e iso xera estrés e fatiga mental. Illamento social. A falta de contacto cos compañeiros pode xerar sensación de soidade ou perda de motivación. Ergonomía deficiente. Non sempre dispoñemos dun espazo axeitado para traballar dende a casa. Cadeiras sen apoio, mesas mal colocadas. Isto pode causar dores de costas, pescozo ou pulsos. Que podemos facer para traballar a distancia de forma segura? Establece un horario claro e cúmpreo. Traballar non é estar dispoñible a todas as horas. Se é posible, crea un espazo de traballo separado do resto da casa e ben acondicionado. Mantén a comunicación activa co equipo. Reunións periódicas, canles abertas e espazos de encontro, aínda que sexan virtuais. Fai pausas e exercicio leve durante a xornada. A mobilidade é clave para evitar molestias. Participa en accións formativas que melloren a túa xestión do tempo e do estrés. Teletraballar con seguridade e saúde é posible. Só hai que poñer o foco no que importa, o benestar das persoas. A saúde laboral tamén traballa dende a casa.